Definitivamente esta é unha fraga de teixugos. Durante 2 semanas podemos ver 2 exemplares que pasan diante das cámaras múltiples veces. A zona é claramente unha zona de paso pola que transitan a gran velocidade. Non conseguimos ningunha toma diurna, como corresponde cos hábitos do teixugo nesta época do ano.